reunión, vamos a trasladar ya ahora a Comisión de Centro do Hospital de Barco Valdeorras unha serie de medidas que creemos que importantes para mellorar a atención sanitaria nesta comarca, medidas que levanse tempo traballando, moitas delas froito de procesos administrativos complexos e longos, como pode ser as obras que están en marcha neste hospital ou o equipamento que tamén imos a anunciar ya aos traballadores. Por suposto, unha medida máis importante é a de recursos humanos. Non vimos de trasladar unha proposta comprometida con todos os servicios de traumatoloxía de Galicia para que o Hospital do Barco Valdeorras teña o número mínimo imprescindible de traumatólogos que creemos que ten que ter para facer o rexeito ordinario, salir dunha situación complicada que levamos vivindo dende a última OPE, os últimos traslados correspondentes, donde quedara solamente un traumatólogo. Esa situación vai se arranxar, hai un compromiso firme da Consellería porque a partir do 1 de xaneiro haya 3 traumatólogos de xeito permanente neste hospital e incluso no mes de decembro xa se vai incorporar un deles xunto con reforzos que están vindo xa dende o mes de novembro a través dun hospital da zona de Ponferrada con casi 400 consultas de trauma programadas. En definitiva, digo, constatar e trasladar á ciudadanía, neste caso a través dos alcaldes e sobre todo a través dos traballadores, ese compromiso da Xunta de Galicia cos hospitales comarcales, con todos eles. Ahora mesmo hai obras en todos os hospitales comarcales, equipamento en todos os hospitales comarcales, e unha aposta importante pola fidelización dos recursos humanos, especialmente no ámbito da puntuación adicional por tempo traballado neste tipo de centros de cara á OPE, de cara aos concursos de traslados e de cara á carreira profesional. Con estas medidas creemos que damos un paso importante para fidelizar e ter profesionales nos centros sanitarios e en particular, decíamos, neste hospital de Valdeorras, donde xunto con estes profesionales, decíamos, todo o tema de equipamento e as obras, deixan claro o compromiso da Xunta de Galicia con esta área sanitaria e en particular co seu hospital. Que opina da manifestación do domingo? Evidentemente, todo o mundo é libre de acudir a calquer manifestación. Nós creemos que as cousas non se arranxan na rúa, arranxase con proxectos, con presupostos, con decisións como as que acabamos de trasladar hoxe aquí. Ás veces o que se fai na rúa é desprestixar ou axudar a desprestixar máis un sistema sanitario que acaba ou está ahora mesmo dando unha resposta exemplar a unha situación que nunca vivíramos como a da pandemia. Creo que os profesionais do Hospital do Barco de Valdeorras ou da atención primaria da comarca tuveron e teñen un comportamento exemplar e que salir á rúa para desprestixiar a sanidade pública supostamente defendéndoa, creo que non é a mellor solución. Creo que a solución son as que presentamos hoxe aquí, medidas concretas, equipamento, traballadores e mecanismos para que os traballadores estén traballando a gusto e podan desarrollar a súa carreira profesional neste hospital e en calquera outro que estimen oportuno.